Sintonía Fica Coa Bola, se está por aquí Anxo Tato, Antón Vieites. Hola compañeros, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Qué tal? Muy buenas noches, compañeros. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Hay que botar o pecho, ¿no? ¿No? O próximo son este Fica Coa Bola también, ¿sí, no? Sí, hombre. En la que no hay ligas. No hay ligas, ¿no? Esta última jornada. Bueno, pero hay ese partido. Es la última quiniela do ano. Esta es la última quiniela do ano. Mellor. Vale. Pero sois, pode ser a temporada, conos. O sabes que vente, es que inventar algo para que facer, ¿eh? Eu non vou estar outra vez, ¿eh? Vai estar Toni, ¿eh? O xoves. Ah, o xoves sí que estou. Xa, outra noticia que me estaba dando aquí. Mira, te digo, pero a ver. Teño unhas ganas de marchar de vacacións que non podo, ¿eh? A donde eu sei, pero se cambias de opinión. As noticias en directo son mellores. Sí. Veña, o que íamos, a ver. O se comenzamos co protagonista, non? Sí, hoxe temos que falar da grandísima nova da última xornada e iso que foi algo en contra da nosa queridísima tortilla mecánica, pero é algo para estar moi moi ledos, porque logo de non poder competir dende o 15 de xaneiro por mor dun problema na pube, Nando Queiruga volveu os terreos de xogo pasado domingo para darlle 3 puntos a Noia no García Hermanos para seguir en líderes da Preferente Norte. E deixame dicir, por vacilalo un pouco, que a verdade é que só tivo que empurrala, pero bueno, o importante é que por fin poida volver a gozar do fútbol. O diantero Noia, Nando Queiruga, hola Nando, que ¿qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. Fue un regreso de película, ¿eh? ¿Estaban grabando los amigos o qué? Sí, eso decíamos en el vestuario, que era para documental, ¿sabes? La mítica de acabar ahí. Pero sí, bueno, contento, ¿verdad? Muy contento, imagino, ¿no? Imagino que estarías contento solo por 3 minutos otra vez. Sí, bueno, en efecto, en teoría era para debutar o xoves, lo que pasa es que estuve con gripe. Bueno, pues puse para o domingo. Sí, contento, más que nada. Más que por xogar, por os goles, simplemente por estar no banquillo, estar na dinámica do equipo, parece que voles un poquinho a sentirte xogador. Ademais, gañando o Betanzas, como chamamos aquí a Tortilla Mecánica, que era dos equipos máis fortes da categoría este ano. Sí, sí, de dos que vin, ou dos que puden ver esta temporada, pues pareceume por lo menos dos máis duros, dos máis como consolidados como equipo, non? A verdad que foi... Era un partido complicado, bueno, pudemos gañarlo, ¿verdad? E vos agora sodes líderes, sacou unha ventaxa e de rematar o ano como líderes, imagino que o Noia está moi contento. Sí, contentos porque, bueno, non era algo que esperábamos, entonces, pues bueno, pues poder acabar o ano primeiros cunha pequena ventaxa, pois dá tranquilidade para seguir traballando, bueno, perspectivas, bueno, de un bo futuro e poder continuar o 2023 con esta racha, quen sabe, pois, cando termine a temporada. Estás de acordo co que dicía Anxo, que foi un balón de empurrar? Sí, foi totalmente. Cando me atopei, pensaba que estaba de broma, porque, hostia, non pode ser que verdad que me vai a querer esta aquí, sabes? Pero, bueno, a verdad que estaba ben colocado, tampouco había... A veces é mellor non molestar moito que andar a moverse demasiado, non? Bueno, sí, un balón atrás que veo desa banda esquerda de Lugo, solo tuve que empurrar, la verdad. Anxo, a túa disposición, Nando Queiruga. Bueno, primeiro de todo, a vindeira cita contra Sarriana, por moito que o Noia vai a marchar a comer o turrón líder, un partido tamén, despois de recibir o Betanzos, outro candidato, outro galo da Preferente Norte, probablemente sexa a Sarriana. Sí, a verdade que ahora veñen todos equipos un poquinho na parte alta, Betanzos, Sarriana, depois Pino, Masboiro... Pero bueno, hai que xogar contra todos, tú tratase deso. Un dos equipos, eu pude non ver o primeiro partido de Liga que xogou a Sarriana contra a Unión, de feito, alín asados, pero bueno, un equipo da primeira xornada tal como estamos agora non se pode valorar moito, pero é un dos candidatos, sin dúda, verdad? Boas, Nando, que tal? Sabemos que antes escoitabas aí a Radio Galega para estar o día do noso deporte, pero durante o teu tempo de lesión intentaches desconectar un pouquinho, non, do mundo do fútbol e non estabas tan pendente da radio, dos resultados. Como foi ese proceso? Cal foi o momento máis duro? Pois, sí, a verdad, unha vez que o ano pasado, bueno, pois como estaba xa, estábamos en terceira, entonces sí que foi un pouco cando tuve que parar un pouco porque xa non podíamos seguir máis, ver un pouquinho que me pasaba. Pues intenta estar igualmente en equipo porque, bueno, xa estás na dinámica. Pero unha vez que terminou a temporada, sí que decidí un poquinho apartarme porque, bueno, aprecio eso de que o clube nunca me puxo ninguna dificultad ni nada, pero sí que che di, vete por aquí, fai traballo aquí, pero a verdad que ainda é máis duro ter que non poder xogar a estar vendo aos compañeros ou vendo o campo. Entonces decidí un poquinho recuperarme pola miña conta, facer o traballo por fora, por libre,
Bueno, sí que é bastante duro, a verdad. Sobre todo, chegou un punto que sí que estuve bastante, bastante dolorido, onde xa o día a día era un pouco insoportable, non podía descansar, molestábame durmindo, non podía casi, andaba, pero xa tiña dolor constante todos os días, e aí sí que se pasou, a verdad, que bastante mal. A verdad que gracias a xente que estuvo ao meu lado, que me estuvo aguantando estes meses, sobre todo a miña parella, Tamara, que estuvo sempre aí intentando axudarme, dándome vibras positivas, como se di. Bueno, pouco a pouco foi indo a mellor, e pois, bueno, pois as cousas agora mesmo pois non teñen nada que ver con fai un ano, non? Foi un problema de pube, non? Sí, un problema de pube, empezou con, bueno, un problema bastante complexo de explicar. Agora, visto desde un punto retrospectivo, pois habrá que empezar a identificar certas cousillas, pero empezou así con un problema de pubis que intentamos solventar. Parecía que ia ben, pero depois o ano pasado, sobre todo a raíz do Nadal, empezou a desencadenarse, aí sí que xa empezamos a ver que, bueno, empecé a ver que xa non era capaz de recuperar cada vez a peor, sí que xa non sabía se era pubis, e pensaban que podía ser unha posible hernia ou que podía ser, bueno, depois pues, co trauma co doutor Hermida en Santiago, pues, fixemos bastantes pruebas, bueno, sí, tiña aí edema óseo no pubis, na inserción dos adutores. Bueno, optamos por unha opción conservadora nun primer momento, a ver se éramos capaces de solventala. Se non, pues, se non fora así, pues, teñía que pasar pola opción quirúrxica. Gracias a Dios, non tuve que pasar polo quirófano, e, bueno, estamos outra vez entrenando, verdad? Din que hai a lesión máis coñazo, ¿no? Moi, moi, moi molesta, ¿no? Das que pode ter un futbolista, sobre todo, que hai que decidir, ¿no? Se operar ou non operar. Tío, ao final, optaches pola non conservadora, que saiu ben, pero se eches casi un ano de baixa. Sí, bueno, en sí, desde que empecé ca recuperación, pode decir que foi finales de maio e principios de xuño, cando empecé, bueno, pues eso, pues co trauma, cos fisios e todo. Hasta ese período, estuvamos aí un tempo que non sabíamos ben si que podía ser, fixen, había, bueno, pues, vendo si podía ser, o que che digo, pensaban que podía ser dunha hernia lumbar ou certas cousas, pero cando empecé en sí o tratamento foi medianamente principios de xuño, van a la casi 6-7 meses, non foi un ano entero, pero sí, entre unhas cousas e outras levoume casi un ano, verdad. Que xogades coa Sarriana o sábado? Sí, o sábado a 6, creo aquí no Mato Matiz. O sábado é un día moi perigoso en toda Galicia. Porque van a ser as ceas de Nadal de todos os equipos de fútbol galego. Ah, sí. O sábado é un día perigosísimo, como a excursión de Cou. Bueno, pois igual, vai ser. Vai ser así, Te desteas, seguro, non? Te desteas. Sí, totalmente, temos a cea de Nadal ese día. Así que vai haber peligro por Noia. Pero facela en Noia, non? Sí, en Noia, facémosla aquí sempre. Moitos non son desde Noia, non? Ou ti és de Noia? No, eu son de Rianxo. A verdade que somos de Noia, pois non, de Noia habrá dous ou tres, se non me equivoco. Despois somos todos da Redonda, Rianxo, Puebla, Ribeira... Nos somos moi de Unión. Ou se non está con nos o noso compañeiro, que incluso son de Unión, sí, que é Xavi Collazo. Ten motivo justificado, por claro, non está. Ou se non está Xavi Collazo, que está de aniversario, por eso non está Anxo Antón. O seu cumprano de Xavi Collazo... Parabéns, por certo. Que nos estará escoitando... No, porque creo que está bueno, escoitará no podcast. Está celebrando cumprano, nos escoitará no podcast. Pero que saibas que non somos moito de Unión, No, eu tamén son de Unión, salín dali de pequeniño, a verdad que cando podo, si eu do Noia xogo domingo, ele xoga en sábado ou viceversa, pois pues intento escaparme un poquinho por ali a velo. Ainda vai rematar xunta a cena do Noia coa cea do Unión. Bueno, sabe Dios. Co aniversario de Xavi tamén. Que se prolonga hasta o domingo. Non salemos xuntarnos moito por Noia, pero si fora Boiro seguramente nos xuntaríamos ali, a verdad. Pois nada, primeiro pensar no partido e logo a pensar na cea. Grazas, moita sorte, Nando, enhorabuá por este retorno aos terreos de Sogo. Nada, gracias a vos. Nando Queiruga, o dianteiro do Noia, que iso, este sábado, todos xogan o sábado, por que? Porque queren adiantar para cear. Sí, a cea claro, de Nadal. É lógico. Pedro, e para marchar de vacacións como claro. A ti, non só por cear, por marchar de vacacións. No, porque o domingo hai a final do Mundial, pola tarde, bueno, hai moitas cousas. Vai haber moitos que non van ver a final do Mundial, xa cho digo eu. No, home, sí. Van a facer a de Cabeleira, quedar dormidos. No, eso é para xenios como Cabeleira. Profesionais. Por iso.
Veña, que imos? ¿Con que imos? ¿Coa xornada ou coa quiniela? Moi ben, o vi un treno perfecto. Teño aquí no WhatsApp. Pablo, teno perfecto. Teño aquí no WhatsApp, que mandou antes. Toda a tarde. Toda a tarde levo, sí. Moi ben, eh. Mandou por aquí. Agora imos coa previa xornada, veña. Moi ben. Que destacamos da xornada, veña? Home, é un partidazo na terceira. Ese, non che quede dúda. Estamos preguntando os expertos. Vou comezar por... Eu non dixen cal é o partidazo, eu dixen que hai un partidazo. Os expertos, ti non é. Aquí os expertos son Anxo e Antón. A ver, cal é o partidazo da xornada, Antón? Vou comezar con ese partidazo, evidentemente, ese Racing Vilalbés Fabril, segundo contra primeiro equipo de Simón Lamas, que é o segundo, que está a dous puntiños dese Fabril, e que ademais, Toni, o Racing Vilalbés leva tres meses sen perder, só perdeu un encontro diante do Arzúa tan querido e amado por Anxo Tato, que foi na segunda xornada da Liga, e o Fabril que vende coñetar a súa primeira derrota. Claro. Así é. O Fabril que colleitou a súa primeira derrota este domingo pasado, así que un partido que non é de 3 puntos, é de 6, e se o Racing Vilalbés se quen de gañar, iría a cea de Navidade, cuidado co perigo que pode ser en Vilalba se o Racing Vilalbés gaña, como líder. Tode vacío o sábado. E logo tamén o sábado destacar... as 4 non me vai dar tempo a chegar. Ah, porque teño ese evento que o sábado aquí o amigo Toni vai dar unha conferencia como deportista, clase, eh. Unha clase, que vos parece? Non unha conferencia, unha clase. Vai dar unha conferencia, non como xornalista, senón como deportista. Entón non me vai dar tempo a chegar. En Pontevedra, eh, podes ir ti, Anxo, a velo. Estás invitado. O sábado a que hora? Pero igual as 11. Estou traballando. Sábado as 11. Ah, non, as 11. As 11 non, as 11 non entrei aínda, así sábado, que igual as 11, paso por no Centro de Tecnificación Deportiva, conferencia de Toni López contando a súa vida como deportista de loita. Que che parece? Que che impresionante. A min ben. Espero a foto, Anxo, espero a foto no grupo de WhatsApp de que vaya a salir a ver. Veña, destacabas un segundo partido, Antón. Sí, porque temos derbi, outro derbi na segunda federación feminina entre Viaxes Interrías e Sárdoma. O Viaxes Interrías que quere rachar esa xeira de 5 encontros sen gañar, ten 11 puntos por 10 que ten o Sárdoma. Os dous están nos postos perigosos da clasificación, así que queren unha vitoria ambos para sair deses postos da queima. Sí, aí a verdade é que o fútbol galego está na zona baixa nesa categoría, eh? Non dan saído, ten pinta que vai ser unha temporada dura. Pois ese é o segundo partido que destaca Antón Vieites. A ver, Anxo, cales son os teus partidos destacados? Pois ademais, por suposto, dese Noias a Riana do que xa falamos, vou a recomendar a xente estar pendente do Somozas Arousa na terceira e, sobre todo, o domingo as 12 no Carballo, hai un Atios Barbadás, porque no Grupo Sur da Preferente temos un triplo empate a 28 puntos entre o Barbadás, o Atios e o Pontevedra B, e xogan dous deles, entre eles, os locais, logo de 4 vitorias consecutivas e cun Manu Vilán como terceiro máximo goleador da categoría, e os de Agustín Ruiz, que para min son o equipo por nome con mellor cadro de xogadores, así que vai ser un auténtico partidazo. Atios Barbadás, logo o Pontevedra, dicías, non? O filial do Pontevedra, o terceiro equipo que está empatado na clasificación. A ver, como nos foi na quiniela? Como che foi? Claro, que non estabas. Eu sei que acertei o Betanzos, eh? Bueno, ese acertei. Por levarme a mi a contrario. Estaba só ante o perigo Toni López e acertou as mesmas que a mí. Era unha xornada dificilísima. Dúas. Cinco. Cinco. Acertou cinco, bueno. Gañou Antón con oito, e na xeral gañou Non Lía con dez. Joder. Veña, no, pois, nada, non imos afinar, un día. Imos afinar, imos rematar o ano gañando. Que non, ó. Veña, xa verás. A ver, veña, va. Disparade. Veña, pois, Club Deportivo Lugo Granada. Que empeza? Eu. Club Deportivo Lugo Granada. Ti, Toni, que por proximidade... Veña, Club Deportivo Lugo Granada. Vamos pensar en que gaña o Lugo. Un. Racing de Ferrol al Corcón. Empate. Alxeciras Pontevedra. Empate. Ceuta Deportivo. Dous. Unionistas Celta B. Uf. Un. Arenteiro Zamora. Uf. Empate. Palencia Cristo Atlético Ourense Club de Fútbol. Palencia Cristo Atlético Ourense. Dous. Que pouco te mollas, Pedro. Laredo Compostela. Dous. Oviedo Vetusta Coruxo. Oviedo Vetusta Coruxo. Uf, complicado. Empate. Derbi Bergantiños Polvorín. Un. Somozas Arousa. Somozas Arousa. Un. Vilalbés Fabril. Dous.
Ya non podemos ter pleno. Noia Sarriana. Noia Sarriana, aposto outra vez polo Noia. Un. Atios Barbadas. Dous. E rematamos co derbi, Viaxes Interrías, Sárdoma. Viaxes Interrías, Sárdoma. Un. Algo tenéis que pensar para a próxima semana, que temos que encher o oco e non imos ter quiniela. Non imos ter quiniela, non imos ter previa. Sí, pero lembra que a próxima semana Xotato está enviado especial de Fica coa bola o Carlos Palo Rey. Menos mal que estades vos, porque eu non estuve en ningún lado. É verdade que a próxima semana temos que facer a especial. É verdade. Xoves. Anxo, vas en tono espiñedo, non? A acreditación está pedida, a resposta está, falta unha confirmación extra, pero eu espero que sí, está o vindeiro xoves no espiñedo. Unha confirmación extra é que a nosa, xa? Dorenteiro. Dorenteiro, porque pedíronme dixeronme que só podía ir un redactor de Fica coa bola, deín o meu nome e falta unha confirmación de vale, pois sí, estás confirmado de que podes ir ao partido. Falamos dos co Arjimiro, que temos man, no, un máis, é un colaborador case. É un colaborador case da casa. Contrato que tengo Arenteiro neste programa, imagino que polo menos poderéis facer algo. Por iso, algo podemos facer. Seguro que un sí, ¿eh? Sí, o que pasa sí. Que, claro, mellor están superados. Porque... Bueno, a burocracia e su levo. Ya verá moita xente, non? Verá claro. Moitos medios de Madrid. É verdade, temos un Fica coa bola especial. Pois tampouco vai haber que romperse tanto a cabeza. Temos un Fica coa bola especial para contar o que aconteza no Espiñedo. E vai estar a Anxo, Antón, non. Antón, non. E logo día seguinte temos o Santar de Nadal, ¿eh? Antón, ti non vas veir ao final, non? Ti borrachaste. No. Eu non, eu acabei peor que as ceas de Nadal. Sí, pero vai a ver, un Blablacar compartido en de Madrid, podes coller con Zapata, noso compañero o terceiro tempo. Pensa, dai unha volta. Dai unha volta que ainda podes anotarte. Anxo, contigo contamos o Benres, Por suposto, mandaremoslle fotos, Antón, para darlle un pouco de envexa. Veña, eso está feito. Veña, compañeros, fechamos o Fica coa bola. Grazas, unha aperta. Veña, graciñas, boa noite.